Encóntrome no foro de Galicia Rural Sustentable. Si ves futuro no rural, eres dos nosos. Vouvos a enseñar desde dentro, ca miña perspectiva, o que se vai a coser aquí. Benvidas e benvidos todo o mundo. Mirade que sitio tan bonito e tan maravilloso. E eu estou aquí para contárvolo desde dentro. O sitio realmente é un espectáculo de maravilloso. O que pasa é que hai tanta niebla que eu espero que acabe despejando para despois, un pouquiño máis tarde, ao mellor, podervos enseñar todo isto. A ver se despeja a niebla. Os lugareños dixéronme que sí, que iba a despejar, que ao mediodía vamos a poder enseñar todo. Vamos a empezar en nada, por aquí vai a pasar moita xente que sabe moitas cousas para falar do noso rural, de como podemos aprender a coidalo un pouquiño mellor e a sostelo un pouco mellor. Salín un momentiño do que vai a ser a zona toda de charlas para explicarvos unha cousa que me parece maravillosa. Todas as persoas que estamos aquí temos un interés especial ou particular de que o rural funcione e funcione ben. Este ano, como novedade, deronos como unha especie de un lector que nos conecta a toda a sala a unha especie como de pantalla, e calquera cousa que queiran preguntarlle en general a todo o público, podémoslo contestar a través dunha aplicación que me parece maravilloso, e podemos dar incluso a nosa opinión ou así, anónimamente ou tamén incluindo o nombre, creo. Non sei, era unha das novedades chulísimas que teñen este ano e que me parece genial, porque así temos todos vós, aínda que só vayan a subir a falar pois as persoas seleccionadas este ano para comunicar, pero así, con este chisme, temos todos vós e voto, e nada, voume outra vez que mo perdo. Salimos un momentiño do centro de reunión para falaros un pouco das impresións, porque que son tantas, o sea, hai como mesas, e en cada mesa pois hai 3 persoas interventoras que van pois dando o seu punto de vista. Pero eu quería traer como uns puntos que me chamaron así a atención sobre as intervencións que hubo hasta ahora. Unha cousa que dixo un profesor de instituto que me gustou bastante é de reconfigurar a identidade do rural tradicional para adecualo á nova xente, o sea, á mocidade, aos novos sucesores do rural. E pareceume super importante, porque é verdad, porque teñen outra visión, ao seren máis novos, teñen como outra visión do que é o rural. Temos que pareceme super importante, axeitarnos a súa maneira de velo e de pensar. Depois, outra cousa que me gustou moito é que sempre, cando falamos de como poderíamos mellorar o rural, e sempre falamos, a verdade, de servicios básicos. Cando queremos aportar o noso gran de area dicindo o que se podería facer para mellorar o rural, non? Para que a xente non marche do rural, sempre falamos pois de servicios básicos, de, non sei, ter transporte público, sanidade, internet. E realmente se falouse aquí dunha cousa que me gustou moitísimo e que me parece super importante tamén, que é facer a chega ao rural da cultura en general, porque non é verdad que non lle prestamos atención ninguna a que no rural teñamos o acceso directo a un estreno dunha película, por exemplo. Témola que ver xa cando xa boten na televisión ou así. Pareceme tan importante como os servicios básicos se queremos manter un rural estable, san, con raíces, con pés na terra. Xa por último desta primeira parte, unha cousa que tamén me gustou moito é dunha interventora que falou de que non todos
as gestións para mellorar o rural valen para todos os tipos de rural, porque hai pois moitísimos tipos de rural. Fixo unha metáfora que me gustou moito, facendo referencia aos correeiros, quero dicir, en todo Galicia, antes sabíanse facer cestos e utilizábanse, bueno, pois corres ou bimbios ou silveiras ou edras, o que fose para poder facer cestos, pero é que non todos os cestos son iguales. Non é o mismo un cesto para ir a apañar o millo ou para ir a apañar as patacas que un cesto para ir a recoller as sardiñas ou para acarretalas ou así. Xa non queda moita xente que sepa facer cestos, e hai que adecualos aos tempos nos que estamos e máis hai que adecualos a cada tipo de rural. Importante. Pareceme un dato moi bonito, é unha metáfora moi axeitada. Agora sí que vos veño a enseñar que ao final sí que despegou e está un día maravilloso. E agora quería compartir con vos unha frase que dixo un interventor, o meu querido xa amigo Manuel, que di que non temos que pensar ao grande, pero temos que pensar que é moi grande todo canto temos. Vou a vir facendo así recunchiños bonitísimos deste sitio bonito para vos contar, non sei, algunhas outras impresións. Unha persona dos poñentes que fixeron mesa esta mañán dixo unha cousa que me pareceu super chula tamén, que falando do relevo generacional no rural e nas aldeas, hai algo que eu non sabía tampouco que había, pero que me mola moito, que é que cando poñen en contacto a persoas que queren deixar o rural porque queren ir pois a traballar a outros lados, existe como un ente que comunica esta xente que quere marchar, que ten un negocio no rural pero vai para outros lados, con xente que quere iniciarse no rural e necesita ese primeiro empuje. Entón, ese negocio, ese pequeno bar, esa ferretería, esa panadería, que leva aberta moitos anos, non se perde, porque no rural se pecha un negocio normal e que fine. E desta maneira, danlle como un impulso e como unha segunda oportunidade ou terceira aos negocios do rural. Maravilloso! Agora toca a mesa das gandeiras, é unha das miñas preferidas. Bueno, sí que se conocen, pero non son que vivan un ao lado da outra. O seu reclamo foi que nos escoiten particularmente desde as administracións ou desde quen sexa que queira ofrecerlle axudas á xente do rural e á gandeiría en particular, porque, como dixían elas, e teñen toda a razón, que os problemas non se pode generalizar desde unha oficina de Madrid para dicir, bueno, pois para o rural vai este tipo de axuda, porque hai sitios en concreto que non teñen as mesmas necesidades e deberían de escoitar a cada persona, a cada gandeira e sobre todo as gandeiras novas que queren emprender e sobre todo a estas rapaces, mulleres no rural novas e gandeiras. Non teñen a vosa admiración tamén? A miña sí. Estou aprendendo tamén moitísimas cousas novas. Aquí está vindo moita xente nova, xente con ideas novas, revolucionarias, aplicadas tanto á agricultura como ao rural galego. É algo que eu non sabía que existía como unha aplicación. Bueno, falando de que as novas tecnologías e de que a digitalización pois tamén pode ser usada de unha maneira que nos axude na nosa terra, no rural. Falaban de que había unha aplicación que che pode dicir, incluso avisarche de cando tens que regar e de cando tens que aplicarlle algún produto porque tal como está a climatología ou tal, pode vir o mildio. Pois mira ti, pois, aprender cousas novas. Levamos aquí pois unhas 6 horas continuas de charlas, de escoitar a xente, de escoitar opinións e tal. E acabo de salir agora un momentiño para falarvos desta última mesa, desta última intervención que para min, foi das máis, non sei como definir, das mellores para min, porque eu sinto como máis cercana
acaban de facer unha intervención 4 rapazas novas entre 22 e 27, creo, jandeiras de pasión, jandeiras de profesión, e había unha veterinaria tamén de pasión absoluta. O sea, foi un placer escoitalas a todas, foi como un soplo de aire fresco, e para min foi como o máis cercano, non? Porque hasta ahora estuvemos escoitando persoas expertas en outros ámbitos que teñen que ver co rural, pero máis de temas ao mellor burocráticos, e isto foi como escoitar a xente do rural falando do rural. Entón foi pois como moito máis cercano, emocionante, e máis como a min transmitirme como moita máis empatía. Aparte son rapazas as que admiro, porque dedicarse a isto, o sea, non é fácil, non é cómodo, tes que telo como se fora a túa pasión. Por iso teñen a miña admiración. Pero quería vos traer, que traio aquí unha chuletiña de todo o que falaron, do que máis me chamou a atención, sobre todo as súas queixas. Teñen queixas en común de que a burocracia acaba con elas, e o papeleo, sobre todo porque ás veces o papeleo non leva a ningún lado. Vense, claro, ese día que están traballando cas vacas ou na terra ou o que sexa, están felices, e o día que toca sentarse para cubrir papeles é horroroso, e aí comprendo o sea, que me sentín totalmente identificada. Se é difícil ser jandeira, é difícil ser muller jandeira, é difícil ser muller nova jandeira, e aínda encima hai que facer as gestións todas estas de poñerse a escribir cousas que ás veces nin entendes que che están pedindo. Entón, o reclamo, creo que das 4 últimas interventoras, foi que se minimizaran este tipo de papeleos. E únome a súa petición. Un aplauso para ellos, para toda la gente que ha estado trabajando. Bueno, pois isto xa tocou o seu fin, vamos a empezar a marcharnos. A miña finalidade aquí era dar o meu punto de vista diferente, emocional, particular, personal, de como vivín eu todo isto. Non sei se vou a chegar, por exemplo, ao que esperaban os que me chamaron para facelo, pero sí que o fixen con todo o corazón, o sea, isto vivino a tope. Foi unha enseñanza tras enseñanza, moitísima xente que pasou por aquí a dar o seu punto de vista, a deixarnos o seu saber, o seu bo facer. Eu solo estou agradecida por estar aquí un ano máis, porque me invitaran, espero poder seguir asistindo ano tras ano, porque sempre se aprenden cousas de todo o mundo que teña algo que dicir, e todo o mundo ten algo que dicir, ten algo que aprenderlle a outra xente. Do ano que ven.